2.200 das denuncias interpostas nas comisarías da Policía Nacional da provincia de Pontevedra foron por delitos relacionados coa internet. A preocupación que sufrimos os policías por o incremento notable dos delitos informáticos é un incremento que se traduce nunhas cifras de aproximadamente un 20% nas comisarías de Galicia, que nas que fixemos o estudio. Ese 20% é nos 5 meses que levamos. Coa pandemia, restriccións na mobilidade, o teletraballo e a maior presenza da rede nas nosas vidas forman un caldo de cultivo perfecto para a ciberdelincuencia, principalmente do phishing, estafa pola que se suplanta unha identidade para conseguir datos da vítima. Os ERTES é o tema da declaración de renta, pero todo ven a través de phishing, é dicir, son correos maliciosos que se envían e que, coincidindo que ao mellor hai un cliente que está esperando un paquete e recibe ese correo, clica no enlace, parece llevo a dirección e aí accede a aportar os seus datos bancarios. De xeito que se nos chega un correo que non identificamos ou ainda que identifiquemos que sospeitemos, vale, de esos enlaces que nos pasan, de ese contido, de esas facturas que nos agregan, de esos, ¿no?, toda esa inxeniería social que crean os ciberdelincuentes. Tamén está a ser frecuente o secuestro da aplicación de mensaxería máis popular, o WhatsApp. Recibimos un mensaxe deste tipo, pois de un contacto coñecido que nos pide o código de 6 dígitos que recibiu por SMS. Nós, como recibimos a mensaxe dunha persoa coñecida, pois, bueno, pois pasámolo, aportámolo. En ese momento, no momento que aportamos ese código, pois a outra persoa secuestra o noso WhatsApp. Para frear este avance da ciberdelincuencia, dende os sindicatos reclaman máis medios e un marco legal máis áxil. É que a veces atopanse con moitas trabas por parte das entidades bancarias, sobre todo a hora de recabar os datos. Que haxa dende o legislador que se habilite unha lei ou un protocolo que obrigue sobre todo as entidades bancarias e as empresas a colaborar cando son requeridos para elos por parte dos grupos de Policía Xudicial da Policía Nacional. A formación do persoal tamén é fundamental, por iso Subgalicia colabora con Ara Formación na organización dun curso avalado pola Academia Galega de Seguridade Pública nesta materia. Comezará o 14 de xuño, será telemático e contará con docentes expertos en diferentes campos.